Bos días a todos os que estades conectados a este webinar desde aquí, desde a Fundación Juana de Vega, que cumplimos este ano 150 anos, pensando en como podemos botar unha man en mellorar a situación do noso medio rural. Traballamos en moitas frontes, desde a paisaxe ata a investigación. Vimos a presentar a semana pasada un proxecto que financiamos ao 100% durante 5 anos coa Misión Biolóxica de Galicia para recuperar as oliveiras galegas, das cales temos, según esa investigación, 20 especies desconocidas ata agora. Bueno, ese é un tema, pero para nós o rural vémolo da maneira máis ampla posible. Tamén unha oportunidade, se se fai ben, a instalación de enerxía eólica. É unha oportunidade ao propio Camiño de Santiago, porque trae moita xente. Temos unhas capacidades que non teñen outros. Que temos outros sectores moi potentes, nos que temos axudado a coordinar a estrategia da Xunta. A Fundación non é unha fundación pública, é puramente privada, e o seu financiamento básico está no patrimonio que herdou de Juana de Vega hai 150 anos e que aínda administramos. Resposta a aquelas preocupacións da sociedade civil, da xente ilustrada, de intentar axudar a mellorar o país. Bueno, nos intentamos facer. O de hoxe é parte dun programa que sí que ten financiación europea e que abrangue a Galicia e o norte de Portugal, do que logo falará Alfonso Rivas con máis detenimento. A PAC é fundamental para o país. O instrumento europeo é o principal usuario dos fondos da Unión Europea e coñecela ben é o primeiro paso para aproveitar o mellor posible, para mellorar o noso país. Na Fundación éramos moi conscientes desto, xa cando empezamos a ter unha certa actividade regular, xa hai 25 anos, tivemos unha presentación na Coruña do que era da situación da PAC de Galicia en relación co que a PAC suponía, que foi a conferencia de Guilegrá, que fora director xeral de Agricultura da Comisión durante 15 anos, que foi na sede da Fundación Barrié, e houve moitísimo debate. Participaron os sindicatos agrarios, asociacións de produtores, daquela preocupábanos a injustiza das cuotas que había que comprar, preocupábamos do pasado. Hoxe preocupanos outras cousas, pero preocupanos sobre todo o curto prazo. Hoxe un día que non podo deixar de dicir que sentimos a presión dos transportistas, a falta de alimento para gando, por a guerra, por a invasión de Ucraína por parte de Rusia, que ten bloqueado moito o noso abastecemento. Entón, eu comprendo que moita xente estará pensando en cousas, na presión do día a día. Este webinar vai estar colgado na web da Fundación e, por lo tanto, pode ser revisado en momentos de máis tranquilidade. En calquera caso, falar da PAC sempre é importante, coñecela ben. Hai debates sobre se ten que ser máis verde, menos verde, pero eu penso que as circunstancias actuais poden dar un impulso, volver a reimpulsar todo aquilo que foi a PAC, que foi un dos grandes mecanismos de abastecemento do continente. Hoxe vemos
tamén que compre ter algo máis de independencia no abastecemento. Eso pon en valor moito do que facedes os que estades na produción agrícola e gandeira. Reflexionar sobre a PAC, ser activos, cando temos, por exemplo, unha das principais rexións europeas de produción láctea, ser activos, estar informados, participar no debate, é fundamental. E ese é o objetivo último deste proceso, coñecer mellor o que pasa, para sermos tamén axentes do que pode ocurrir no futuro. Nada máis, que aproveitedes esta semana. Hola, nada, gracias Enrique. Nada, o que, como decía Enrique, ¿no? O que nos convoca hoxe aquí un proxecto europeo que é o proxecto FANCAP, proxecto que está financiado en parte pola Dirección General de Agricultura e en parte pola Fundación Juana de Vega, e é un proxecto que ten unha duración dun ano, que empezamos a traballar en agosto do 21 e esperamos rematar en xullo do 22, e trátase un pouco de trasladar a diferentes sectores sociais a importancia da política agraria común en Galicia e na rexión norte de Portugal. O proxecto ten o fin de traballar con escolas tanto agrarias como non agrarias nesta eurorrexión e trasladar os mozos entre 15 e 18 anos o que é a política agraria común, cales son as súas principais medidas, os seus principais logros e cales son os principais debates alrededor da PAC, non? A actividade central do proxecto é crear un xogo de mesa que vimos de prácticamente ter rematado, estamos ahora para enviálo á imprenta, non? Para explicar a PAC dun xeito lúdico e poder empregalo na transmisión dos instrumentos da PAC dun modo sencillo e despois xerar debate cos rapaces alrededor da política agraria común. Temos elaborado tamén numerosos artigos divulgativos no proxecto que podedes consultar na página web do proxecto, que é fancapproject.eu, que tedes na transparencia. Os artigos elaborounos en Galicia o Campo Galego e en Portugal a Voz do Campo, dous medios de comunicación aos que lle agradecemos a colaboración neste proxecto. E tamén elaboramos 5 microvídeos para desmontar ou bueno, para falar sobre algunhas das percepcións erróneas que ten a sociedade sobre a agricultura, a gandeiría, etc. E a través de Campo Galego tamén pois facemos divulgación nas redes sociais, tanto das actividades do proxecto como de outras noticias de interese alrededor do debate que hai hoxe en día alrededor da política agraria común, que despois Edelmiro López nos explicará de un modo detallado, non? As fases do proxecto son a preparación interna, unha fase que desenvolvemos o ano pasado. Ahora estamos finalizando os materiais para poder iniciar o traballo nas escolas. Vanse comenzar o día 30 ou 31 en Ortigueira as sesións de xogo cos rapaces e temos previsto pechar con un evento, con un workshop, digamos, donde participen axentes de Portugal e de Galicia, tanto públicos como privados, nun gran debate, digamos, sobre a política agraria común en xullo do ano 22. As escolas que participan no proxecto son as que vedes na transparencia, as que lle agradecemos moito a súa colaboración. Hai, como vedes, pois, escolas cefeas, non? Que pertencen á Xunta de Galicia ou a EFA Fonteboa e tamén institutos, digamos, máis generalistas, como pode ser o Arzobispo Selmírez II. E despois, en Portugal, pois, contamos co mismo número de escolas
basicamente na rexión norte, aínda que temos algunha rexión como a de Vagos, ou perdón, algunha escola como a de Vagos na rexión centro. O proxecto, ademais desta parte de transmitir aos rapaces o que a política agraria común, ten unha parte máis de informar a sociedade e nesa parte do proxecto encardínase este seminario aos que agradecemos moito tanto a Edelmiro como a Jorge como a Javier a súa participación. E, como dicía antes, pois haberá un seminario, vai haber outro evento en Portugal, probablemente no mes de maio, e despois haberá un seminario final, como vos decía, no mes de xullo, donde participarán estudiantes, profesores, expertos na PAC, representantes das administracións, etc. No proxecto, bueno, contamos con un comité asesor, no que participan algúns dos ponentes que están hoxe aquí, e tamén algúns expertos, digamos, do lado portugués, e contamos tamén coa colaboración, como vos decía antes, de 2 medios de comunicación, Campo Galego Voz do Campo e coa empresa de xogos de mesa Brazolinda. E, digamos, nas próximas semanas, pois, bueno, como vos decía, pois iniciaremos as sesións, faremos un evento final do proxecto e tamén colgaremos na página web da Fundación unha versión digital do xogo de mesa para que se podan descargar en outras rexións ou en outras latitudes. Sin máis, deixo-vos coa intervención de Edelmiro López, que, bueno, moitos de vos seguramente casi todos o coñecedes, é un dos maiores expertos da PAC en Galicia e en España, e profesor da Facultade de Economía, do Departamento de Economía Aplicada, é experto na política agraria, como decía, e participou tamén na elaboración do plan estratégico do período 23-27, no plan estratégico nacional, bueno, desde a parte de Galicia. Edelmiro, cando queiras, cédote a palabra. Decía que teño que comezar cunha advertencia inicial para non xerar expectativas excesivas e curarme en saúde, e é que creo que é moi difícil, se non imposible, resumir en 20 minutos o contido da nova PAC diseñada para o período 2023-2027 e, ademais, facer algunhas consideracións sobre as implicacións para Galicia. Eu vou facer o que poda, pero preciso curarme en saúde de entrada. Ben, a presentación que preparei e que vou desenvolver organiceina nestes 4 apartados que podes ver na diapositiva. Primeiro, unhas notas iniciais sobre que incidencia ten a PAC no sector agrario no medio rural de Galicia. Despois, referirme ao marco xeral a nivel europeo da nova PAC, que estaba prevista inicialmente para o período 2021-2027, e, finalmente, desenvolverei un pouco máis os 2 componentes esenciais desa nova PAC, que as axudas directas do primeiro pilar, como están diseñadas en concreto no caso español e que impacto cabe prever en Galicia, e o mesmo para as medidas de desenvolvemento rural. Comenzando por esas notas iniciais. Isto seguramente é sabido para case todos os que estades escoitando, pero para alguén que non teña tanta familiaridade coa política agraria común, aclarar que a PAC e máis globalmente as políticas da Unión Europea teñen incidencia no sector agrario no medio rural de Galicia por 3 vías. Por un lado, na regulación dos mercados agrarios. A regulación dos mercados agrarios na Unión Europea faise esencialmente a nivel europeo, mantendo certa marxe de maniobra, aínda que limitada aos Estados membros. Então, a primeira vía, o primeiro papel que xoga a PAC é o da regulación dos mercados agrarios. En segundo lugar, a PAC aporta un complemento de renda ás explotacións agrarias, principalmente a través das axudas do chamado primeiro pilar da PAC, pero tamén de certos pagos anuais do segundo pilar, fundamentalmente
as axudas de medio ambiente e clima e as axudas a zonas con limitacións naturais. E o terceiro rol que xoga a PAC en xeral as políticas europeas é o de servir de apoio aos investimentos no sector agrario e de modo máis global no medio rural. Aquí o instrumento fundamental son as medidas de desenvolvemento rural do segundo pilar da PAC, pero compre non esquecer que tamén influen os investimentos con impacto no medio rural cofinanciados por outros fondos europeos, en concreto o Fondo de Desenvolvemento Regional e o Fondo Social Europeo, e no período que falamos, en concreto nos anos 2021-2024, aí únense os fondos Next Generation que se están aplicando nestes anos. Ben, deses tres tipos de incidencias, regulación de mercados, complemento de renda, apoio a investimentos, o que máis se destaca habitualmente é o segundo, as axudas directas ás explotacións. Sobre elas, me interesa destacar que efectivamente é un complemento importante para a renda das explotacións galegas, pero un complemento que compre non exagerado. En concreto, reproduzovos aquí os datos que proceden das contas económicas da agricultura publicados polo Ministerio de Agricultura, a cifra máis recente do ano 2019. Podes ver aí as cifras galegas que están en vermello. Nese ano as subvencións directas ascenderon a uns 190 millóns de euros. Isto pode nos parecer que é moitísimo, pero en termos relativos en Galicia supoñen o 12%, algo menos do 12% da renda agraria, que a cifra máis baixa, despois da de Canarias, é pouco máis da metade da media española e está a enorme distancia das cifras de comunidades autónomas onde estas subvencións procedentes básicamente da PAC superan o 30% da renda agraria. Tanto, esta é a situación da que partimos, contrariamente a certo tópico, a agricultura galega das que menos dependen das subvencións da PAC, o cual é producto tamén, ou ben nos decir, que a forma en que se foi configurando históricamente a PAC non foi especialmente favorable para este acceso a axudas directas. Máis importante, na miña opinión, ven sendo nas últimas décadas a segunda función que xoga a PAC, e é a contribución da PAC en xeral dos fondos europeos a financiar investimentos no sector agrario e no medio rural, a través de medidas que son xestionadas esencialmente pola Xunta de Galicia. A vía principal, xa decía antes, son as medidas de desenvolvemento rural do segundo pilar da PAC, pero como vías complementarias están aqueles outros investimentos con incidencia no medio rural que son financiados polo FEDER e o Fondo Social Europeo. E, finalmente, para a renda das explotacións agrarias son decisivos os mecanismos de regulación dos mercados que forman parte tamén do primeiro pilar da PAC, a través da chamada OCM única. Neste sentido, simplemente lembrar que a tendencia básica nas tres últimas décadas, especialmente nas dúas últimas, é o progresivo debilitamento dos mecanismos de intervención pública, a liberalización dos mercados na Unión Europea, trasladando cada vez máis o protagonismo aos mecanismos de autorregulación. Temos un exemplo moi claro no sector lácteo con todas as medidas do conhecido como paquete lácteo. E estas tendencias en cuanto a regulación dos mercados van a manter no próximo período. Ben, con esas aterraxe inicial, sobre o marco xeral a nivel europeo da PAC que está prevista para o período 2021-2027, o primeiro a destacar é que estamos ante un proceso longo, complexo e que aínda non acabou. Concreto, foron necesarios máis de 4 anos de negociacións a nivel europeo para aprobar os regulamentos e o marco orzamentario, desde que a Comisión Europea lanzara en novembro de 2017 a comunicación que foi o pistoletazo de saído para esta nova PAC, e en concreto foron necesarios 3 anos e medio desde que a Comisión Europea presentou as propostas de normativa de regulamentos até que estes foron finalmente aprobados en decembro do ano pasado. Houve un retraso moi notable respecto ao calendario previsto e iso obrigou a establecer un período transitorio, de tal modo que o que é o período 2021-2027 na práctica subdivídese en dous. Un período transitorio comprende os anos 21-22, no cal vais a seguir aplicando a bella PAC,
pero cos fondos establecidos no novo marco financeiro. É a situación na que estamos hoxe. E, a partir de 2023, en concreto no quinquenio 2023-2027, será cando comezará a aplicarse a nova PAC que agora vou tratar de resumir. Qual é a situación actual? Está publicada a normativa básica a nivel europeo, pero en decembro de 2021 están presentadas as propostas de aplicación desa nova PAC nos diferentes Estados membros a través do plan estratégico da PAC de cada país, pero está ainda pendente a aprobación deses planes estratégicos por parte da Comisión Europea e o desenvolvemento da normativa de aplicación, no noso caso, a nivel español. É a situación actual. Aquí está unha cronoloxía máis detallada do proceso de reforma, pero deixo na presentación, pero obviamente non vos vou torturar con esta secuencia. Que novedades presenta de entrada a nivel europeo a PAC post-2020? A Comisión Europea ven destacando continuamente importantes novedades nos contidos. Hai recollas máis relevantes, unha maior ambición nos obxectivos ambientais, o obxectivo de ir cara a axudas de explotacións máis xustas e mellor orientadas, un maior énfase en apoio ao relevo xeracional e a igualdade de xénero e tamén na formación e na innovación. Pero, sen despreciar as novedades que hai neses aspectos de contido, as novedades principais, na miña opinión, non están no que, en que medidas van a integrar a nova PAC, senón no como se van a aplicar esas medidas nos distintos países. Isto é o que se coñece na xerga comunitaria como o novo modelo de aplicación da PAC, o New Delivery Model, que está baseado nos planes estratégicos da PAC. Que é isto dos planes estratégicos e onde está a novedade? Ben, até agora, o que tiñamos é un primeiro pilar da PAC, están basicamente as axudas directas, que se aplica de modo con axudas anuais que, a partir dunha normativa europea, decide con certa marxa de maniobra cada país. E depois temos o segundo pilar, as medidas de desenvolvemento rural, que se aplican a través de programas plurianuais a nivel estatal ou subestatal, regional. Partindo diso, no que consiste a novedade do novo modelo de aplicación é que cada Estado membro tivo que elaborar un plan estratégico da PAC que, partindo dun diagnóstico e unha avaliación de necesidades, programara as medidas tanto do primeiro como do segundo pilar e establecendo metas específicas. Efectos prácticos, ese novo modelo de aplicación, en principio, ten dous efectos. Implica unha maior autonomía para cada país a hora de diseñar a aplicación no seu territorio as diferentes medidas da PAC. E, por outro lado, tamén, en principio, o foco non se vai poñer no cumprimento de normas, senón nos resultados. Veremos isto en que medida despois se vai, porque de levarse a cabo implicaría simplificar moitos procesos, pero eu teño bastante desconfianza de que isto sexa así. En todo caso, na filosofía, o foco ponse en tú, no teu plan estratégico, como vas lograr as metas que me dices que vas lograr. E a mí o que me importa é como avanzas nesas metas e non tanto vida cumples normas sobre a aplicación destas medidas. Tanto un único plan estratégico por Estado membro que inclui os dous pilares. Ben, os planes estratégicos organizanse en torno a 10 obxectivos, 9 específicos e un transversal, pero con isto salto para non demora demasiada a presentación, e cantos instrumentos, a caixa de ferramentas da que dispoñen os países para diseñar a súa propia PAC, pois que é moi similar ao que existía até agora. Por un lado temos os pagos directos do primeiro pilar, os plans ou as intervencións sectoriais, e, por outro lado, as medidas de desenvolvemento rural. Esta é a caixa de ferramentas de cara a diseñar o plans estratégicos da PAC nos distintos países. Un elemento e un condicionante adicional a ter en conta, e me parece importante, é que o proceso de definición da nova PAC cruzouse cronolóxicamente coa presentación por parte da Comisión Europea, a nova Comisión Europea que tomou posesión no ano
2019 de documentos que pretenden marcar as novas prioridades da Unión Europea. En concreto, o Pacto Verde Europeo, o European Green Deal, que se presentou en decembro de 2019, e unha serie de estrategias derivadas dese Pacto Verde Europeo que, a nosos efectos, a máis relevante é a estrategia da granxa á mesa, pero tamén hai que destacar a estrategia de biodiversidade. Por entendernos, a PAC do período 21-27 fora diseñada inicialmente pola antigua Comisión Europea e como cada maestrío ten o seu librillo, a nova Comisión Europea puxo sobre a mesa estas novas prioridades. E o debate que se está dando nos anos recentes e que está sin pechar é en que medida os compromisos que se establecen na estrategia da granxa á mesa e globalmente no Pacto Verde van ter que ser incorporados polos Estados mesmos nos seus planes estratégicos. É unha cuestión aberta e que se vai ir definindo no proceso de aprobación dos planes estratégicos dos distintos países. Habría que engadir como condicionante adicional o contexto absolutamente imprevisto e extraordinario que estamos vivindo como consecuencia do impacto da guerra de Ucraína, que está por ver si simplemente vai obrigar a axustes a curto prazo na aplicación da PAC ou obriga a reflexionar sobre algunhas das medidas previstas até o ano 2023. Finalmente, sobre o marco xeral a nivel europeo, ¿cuánta pasta vai haber para a nova política agraria común? Partindo das propostas iniciais da Comisión Europea, a aprobación do marco financiero plurianual finalmente deuse nun contexto moi marcado por o impacto da pandemia e iso levou a que nese acordo se suavizara o recorte dos fondos da PAC que preveía inicialmente a proposta da Comisión e ademais que no contexto da crise da COVID ao lado do presuposto normal, do marco financiero plurianual normal, se aprobaron a dotación extraordinaria para os anos 21-24, os conhecidos fondos Next Generation. Aquí están as cifras en euros correntes, en euros constantes dos fondos dos que vai dispoñer a nova PAC, resumo volo fácil. En euros constantes, a PAC no conxunto do período 21-27, por tanto, sumando os 2 anos do período transitorio, máis os 5 propiamente nova PAC, en euros constantes, o orzamento da PAC nestes 7 anos vai ser inferior nun 10% aos do período anterior. Unha reducción similar no primeiro pilar, o FEAGA, e no segundo, o FEADER. En euros correntes, o orzamento vai ser similar realmente, algo superior, un 3% superior, ao do período anterior. Un aumento que se vai concentrar no primeiro pilar, mientras que o segundo se manterá aproximadamente estabilizado. Por lo tanto, máis ou menos os mesmos fondos en euros correntes, unha reducción do 10, que implica unha reducción do 10% en euros constantes. Pasamos ás axudas directas do primeiro pilar, e aquí trato de comentar non só o marco xeral a nivel europeo, senón o diseño que xa se estableceu en España e que figura na proposta de plan estratégico da PAC enviado a Bruselas. Primeiro, aclarar que no caso español, na distribución de competencias entre distintos niveis de goberno, no caso de España, o plan estratégico da PAC de España, as medidas, estas axudas directas ao primeiro pilar, son definidas a nivel estatal polo Ministerio da Agricultura, iso sí, cunha negociación coas comunidades autónomas. E sobre o diseño que se aprobou en España, eu destaco, obviamente, unha opinión subjetiva, pero unha primeira idea, e é que o diseño das axudas directas do primeiro pilar que se aprobou finalmente en España, a partir das posibilidades que ofrecía a normativa europea, é un diseño moi lastrado, como ven sucedendo nos últimos períodos, polo mantemento do statu quo no reparto das axudas. Un norte fundamental das decisións do Ministerio foi limitar en todo o posible o cambio no reparto das axudas entre territorios e entre explotacións. Algúns exemplos que me parecen paradigmáticos, sin poder pararme no detalle de cada un deles, é a definición de agricultor activo, que finalmente se aprobou, quen vai poder percibir as axudas. Outro exemplo é como se vai aplicar en España o pagamento redistributivo, que está pensado para redistribuir axudas en favor das pequenas e medianas explotacións. Isto vais a aplicar, pero dunhas modalidades que tratan claramente de limitar esa redistribución de fondos. Outro exemplo é como se vai aplicar en España chamado capping de agresividade, cero recorte,
das axudas a maiores explotacións, onde España se queda no mínimo que exixe a normativa europea. Ese é o telón de fondo ou unha pincelada cualitativa que quería destacar. Partindo diso, aquí tedes as axudas directas do primeiro pilar que existen no actual período 2014-2022 e aquí as que van a aplicarse a partir do ano 2023. Onde están as novedades? En 3 puntos, por menos eu destaco 3. Primeiro, que o antigo pago verde, o actual pago verde, máis o pago básico, vanse refundir na nova axuda básica á renda. E iso implica que para cobrar a axuda básica vai ser necesario cumprir os requisitos que até agora necesarios para percibir o pago verde. Iso, en gran medida, é o que está como novedade na chamada condicionalidade reforzada. Hai máis novedades, pero na condicionalidade, pero digamos que pago verde e pago básico, para entendernos, refúndense na nova axuda básica á renda para a sostenibilidade. A segunda novedade é que se vai aplicar a axuda redistributiva. No anterior período xa existía a axuda redistributiva, pero en España decidiuse non aplicala. E a terceira novedade son os ecorreximes. Até agora viñemos falando de ecoesquemas, pero os traductores decidiron que o termo, a corrección correcta, o galego e tamén o español, en español ecorregímenes, en galego ecorreximes. Os fondos disponibles para as axudas directas do primeiro pilar, os fondos globais disponibles en España, van ser similares, fondos anuais similares aos do período anterior, e o que hai é un cambio no reparto. Aí trato de resumir como se van distribuir eses fondos entre as distintas axudas. Non me podo parar nas cifras, pero aí podes ver como estaba distribuído no ano 2020 e o volume anual que estimo para cada unha das axudas no seguinte período. Do punto de vista de Galicia, cal é o impacto previsible? É sumamente difícil, senón imposible, facer unha previsión mínimamente con certa seguridade. Pero a miña estimación, atrevendo a tirarme á piscina, é que se van manter ou vai aumentar de forma moderada o volume total de axudas que chegan ás explotacións galegas. Gracias, sobre todo, ao aumento das axudas asociadas ou acopladas no vacún de leite e o saldo favorable que, a pesar de todo, vai ter o pago redistributivo. Quizá poden tamén xogar aí os ecorreximes. Entón, vai se manter o volume global de fondos que reciben as explotacións galegas, pero unha certa redistribución interna entre explotacións, entre sectores, orientacións productivas e tamén entre comarcas. Pero hai moitas incógnitas, e para min hai, sobre todo, 2 incógnitas que van condicionar o resultado final en termos de volume de fondos percibidos. A primeira incógnita é cual vai ser a resposta das explotacións galegas aos ecorreximes diseñados, e que aplicación real van ter esos ecorreximes. E unha segunda incógnita é en que medida as novas vías abertas para acceso á Reserva Nacional da Axuda Básica, onde o goberno galego sí que tuvo un éxito, pero logrou que se incorporara unha nova vía de acceso ligada a plans contra o abandono de terras, en que medida iso vai permitir realmente a incorporación, volumen significativo, de novas superficies con dereitos de axuda. Neste sentido, hai que ter en conta que un problema básico do que parte Galicia e que axuda a entender o reducido volume de axudas directas que globalmente reciben as nosas explotacións é que Galicia ten un volume moi pequeno de superficie con dereitos de axuda, até agora de pago básico, e no futuro de axuda básica. Non sei se o cadro que reproduce aquí é de fácil lectura, léedeo, por favor, da dereita para a esquerda. É dicir, aí temos a superficie xeográfica, a superficie agraria útil de cultivos e pastos, e, finalmente, a superficie con dereitos de axuda. Bueno, no caso galego, só temos moi pouca superficie agraria, 21% do territorio, menos da mitad da media española, pero, ademais, da pouca SAU que temos, aquela que conta con dereitos de axuda, aquí non chega ao 60%, mentres que a media española é o 80%. Portanto, a corrección disto a medio prazo é un elemento esencial. Creo que me deberían quedar 5 minutos, co cual ainda non me mandaron o cobrador do FRAC,
pero vou ter difícil ir facendo un recorrido. Aquí tiña preparado para un breve recorrido por cada unha das axudas que antes sinalaba. Casi vou saltar isto, se depois tuvera tempo volvía ao final, simplemente para facer unha breve referencia ao outro componente da futura PAC, que as medidas de desenvolvemento rural. Neste caso, para as medidas de desenvolvemento rural, de modo similar ao que veu pasando nos últimos períodos, a responsabilidade principal no diseño das medidas corresponde á comunidade autónoma, Xunta de Galicia, eso sí, dentro de certas normas comuns a nivel estatal, pero que tamén existían no período 2013, no 2014 e no 2020. Formalmente vai deixar de existir como tal un programa de desenvolvemento rural de cada comunidade autónoma, por tanto, un PDR de Galicia, pero dentro do plan estratégico da PAC de España vai haber un caixón, por entendernos, que sería como PDR de Galicia. O diseño específico en Galicia das medidas do segundo pilar. Con que financiación van contar esas medidas no caso galego? Pois, en canto ao volume de fondos europeos, o total que vai recibir España do FEADER vai ser similar ao do período 2014-2020, o reparto do FEADER entre comunidades autónomas fixos aplicando as mesmas porcentaxes que no período anterior e, por tanto, o resultado, a consecuencia, é que o volume de FEADER que ten Galicia no conxunto do período 2021-2027 é similar, un pouquiño superior o dos 7 anos anteriores. E a novedade é que a taxa máxima de cofinanciación europea redúcese. Dito de outro modo, hai que aportar máis cofinanciación entre comunidade autónoma e Administración Central do Estado por cada 100 euros que se reciben de fondos europeos. Tanto, se o total que recibimos do FEADER é similar e hai que aumentar a cofinanciación, o resultado final é que o total de gasto público, de fondos públicos disponible para medidas de desenvolvemento rural en Galicia vai aumentar. En concreto, aquí resumo as miñas estimacións coa información que teño. Xa de forma que aparece en negriña, aquí están os totais para o período 2014-2020 na parte esquerda e aquí os do período 21-27. Pero o volume de FEADER en Galicia é un 2,7% superior ao dos 7 anos anteriores, e o gasto público total, o volume de fondos públicos disponibles, incluindo a cofinanciación do Estado e a comunidade autónoma, é un 8% superior. Ainda que isto repártese entre medidas no período transitorio que xa están programadas dentro do vello PDR e para o que é estrictamente a PAC 23-27, os fondos disponibles son os que figuran aquí, é dizer, ao redor de 862 millóns de euros de gasto público total. A idea sería que en volumen de fondos vai haber un total de fondos disponibles similar, ligeramente superior ao período anterior. Afinando máis, os fondos incrementanse durante os 2 anos do período transitorio e depois, a partir de 2023, volvese a un volume anual similar á media que había entre o 14 e o 20. A que intervención se vai dedicar? O novo regulamento simplifica de forma notable porque a política de desenvolvemento rural ven funcionando como un menú do restaurante a partir do cal cada Estado elixe o que quere comer, con certas restriccións. Entón, o menú que se establece no novo regulamento simplifica de forma notable a normativa europea e de tal modo que as accións de desenvolvemento rural son clasificadas en 8 caixóns, son 8 tipos de medidas que son as que recollo aí. No caso de Galicia, as medidas que se van levar a cabo foron definidas pola Consellería do Medio Rural a partir de elementos comuns que acordados entre o Ministerio de Agricultura e Comunidades Autónomas. Até onde eu coñezo, as medidas son similares aos do período 2014-2020, aínda que con algunhas novedades e algunhas delas eu creo que de certa relevancia. Como principais novedades, e xa vou concluindo, eu destaco as 5 que figuran aí. Primeiro, no que son as axudas de medio ambiente e clima, as chamadas axudas agroambientais, incorporanse novas liñas e hai un incremento
significativo dos fondos. A mí particularmente gustaríame que fora maior, pero pódese constatar que hai a incorporación de novas liñas acompañado dun reforzamento en termos de fondos. Se quere despois no debate podemos detallar de cales son esas novas liñas. No que é incorporación de novos agricultores, ao lado das axudas á incorporación de xóvenes, abres unha nova liña de chamados novos entrantes, é dizer, novos agricultores que terán apoio á incorporación de máis de 40 anos, entre 41 e 55 anos, que é unha liña interesante, no que son todos os mecanismos de apoio a investimentos. Ao lado das subvencións, dase maior papel ao emprego de instrumentos financeiros como mecanismo de estímulo a eses investimentos, a mellora do financiamento, por decirlo de outro modo. Hai un maior uso das medidas de cooperación. Medidas de cooperación non só van funcionar no que todo relacionado con a innovación, senón tamén noutros ámbitos. E, finalmente, hai un novo diseño das medidas referidas á formación, asesoramento e innovación, un novo diseño que inclúe a previsión, espero que se leve finalmente a cabo, a previsión de reforzar o asesoramento público apoiado nas oficinas agrarias comarcais, polo menos no diseño das medidas que está previsto isto e tamén o da acompañamento ou a tutorización dos novos incorporacións, eu creo que é outra novedade. Tratei de cumprir o tempo, non sei se a costa de non transmitir suficiente información, sobre todo no que son as axudas directas do primeiro pilar, pero como agora creo que hai ou creo non, hai primeiro un debate entre membros da mesa, ou un coloquio, e despois preguntas do público, pois aí, se hai lugar, podo aportar máis detalles. Moitas grazas, espero que tuvera certa utilidade esta presentación. Moitas grazas, Edelmiro. Escoítaseme, verdad? Perfecto. Moitas grazas, Edelmiro. Realmente non tiñas unha tarefa fácil hoxe, que era resumir todo isto, e fixéchelo dunha forma moi clara e moi completa, así que moitas grazas. Antes de continuar, preséntome, son Tania Gesto, traballo na Fundación Fana de Vega, e hoxe vou estar encargada de moderar esta mesa redonda na que participará Edelmiro, que, bueno, xa foi presentado, por tanto, non necesita máis presentación, e tamén contaremos ca participación de Javier Iglesias, que é o responsable da área de política agraria de Unións Agrarias, e ata fai uns anos era gandeiro el mesmo, e despois contamos tamén coa participación de Jorge Piñeiro, subdirector do Fondo Galego de Garantía Agraria, que é un organismo adscrito á Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. Entón, moitas grazas aos tres por a vosa disponibilidade para participar hoxe, e se vos parece, comezamos así con unha rolda de preguntas para entrar en máis detalle en algún destes aspectos que comentaba Edelmiro na súa presentación. E se vos parece, comezamos contigo, Javier. Edelmiro fixo así un repaso das principais medidas para o próximo período da PAC, en tanto que representante dunha organización que representa a agricultores e gandeiros, cales son as que vos valorades máis positivamente, cales crees que poden ter un impacto máis positivo para os vosos asociados, que son agricultores e gandeiros galegos? Bueno, pues moi bons días a todos. Agradecervos a invitación a esta xornada. Eu creo que o definía moi ben Edelmiro, é dicir, esta PAC, a pesar das expectativas que se creou en un momento, vai a cambiar moi poucas cousas. Desde o punto de vista galego, probablemente, a medida que máis influencia poida ter, a expensas un pouco, e tamén o decía Edelmiro, a expensas un pouco de, digamos, de como vexan os ecosquemas, as medidas
ambientais os ganadeiros galegos, os agricultores galegos, eu creo que a medida que máis influencia pode ter sobre as axudas da PAC en Galicia, creo que pode ser o pago redistributivo. Básicamente porque as explotacións galegas, na súa maioría, son explotacións de pequena dimensión e, aunque é certo que se fixe un pago distributivo, que tamén o decía Edelmiro, un pouco a medida para que non haxa grandes cambios, sí é certo que creemos que pode ser a que máis influencia pode ter. Moitas grazas, Javier. A parte, un dos aspectos, ás veces, máis descoñecidos da PAC é que, aínda que há unha política europea, unha política común europea, en realidade, gran parte da xestión recae tamén na administración nacional e na administración autonómica. Jorge, poderías explicarlle para aqueles que ao mellor non estean tan familiarizados, poderías explicar cal é o papel do FOGA, do Fondo Galego de Garantía Agraria en particular e da Administración Autonómica en xeral na xestión da PAC en Galicia? Sí, muy bien. ¿Se me oye bien? Vale, bueno, pues en cuanto al papel del FOGA, el FOGA se encarga de la gestión, el control y el pago de los fondos de la PAC, de las ayudas de la PAC, en base a una orden anual de convocatoria de ayudas que se suele publicar en enero, a finales de enero principalmente. Entonces, en base a esa orden que contiene todas las ayudas directas que son financiadas al 100% por el FEAGA y las ayudas de desarrollo rural que están relacionadas con la superficie y con los animales, pues esas ayudas se convocan cada año y se tramitan en base a un convenio que hay con entidades colaboradoras, que son los principales bancos y las principales entidades de aconsellamiento, en un periodo que va desde febrero a abril y luego la modificación hasta el 31 de mayo. Entonces, hay unos plazos para presentar la solicitud de la PAC y luego a partir de ahí, a partir del 1 de junio, empieza todo el sistema de controles del FOGA, controles administrativos, controles sobre el terreno. Este año cabe señalar que se extiende la monitorización, que es un sistema de control mediante satélites para todas las superficies declaradas en la PAC y luego se hacen todos los cruces con bases informáticas, con Seguridad Social, con Agencia Tributaria para poder pagar la PAC. El primer pago de anticipos que se hace es en la segunda quincena de octubre y luego se van haciendo pagos sucesivos. El pago principal se realiza en diciembre y luego hay hasta el 30 de junio por reglamento del año siguiente para pagar, porque lo que se van haciendo es como el FEAGA es un fondo 100% comunitario que se gestiona a nivel nacional, lo que se van haciendo es diversos recálculos para determinar importes de derechos sucesivos, importes por superficie y por cabeza de ganado en las asociadas, y gastar todo ese dinero de forma que se paguen las superficies y los animales que son admisibles. Entonces hay, una gestión anual hay una gestión anual que termina, el último pago de la PAC se suele hacer en torno a finales de mayo, desde el año anterior. Moi ben, moitas grazas. Outro tema que tamén tratou Edelmiro na súa presentación foi o novo modelo de aplicación e este intento a mellor de simplificar certos procesos. Edelmiro non parecía excesivamente optimista con esta parte da simplificación. Non sei que opinión tes ti, se crees que a simplificación que se pretende neste novo período se vai traducir nunha xestión máis áxil para vós, que ao final eso se repercuta tamén en beneficio de agricultores e gandeiros. ¿Qué te parece a ti? Y yo, en mi opinión, es una opinión personal, pero comparto la opinión de Edelmiro. Tener en cuenta que el principal componente que hay en esta PAC, aparte de todo el sistema de comunicaciones que ha habido en la Comisión, de la Granja a la Mesa, Pacto Europeo, todo eso se ha traducido en lo que son los llamados ecoregímenes o ecoesquemas. Entonces, eso supone, además de lo que teníamos antes del pago verde que pasa a la condicionalidad, de las medidas agroambientales y de las ayudas directas, tenemos una arquitectura medioambiental basado en tres componentes que tenemos que ver la compatibilidad y la coherencia entre ellos. Es decir, para plantearse lo que tenemos encima de la mesa, tanto la administración como los administrados.
Por ejemplo, hay una práctica, un elemento de un compromiso en condicionalidad que habla de rotación y diversificación, que también hay una práctica en el ecoesquema, la práctica 3, sobre rotación y diversificación, y luego también está planteada una agroambiental para rotar millo cereal o patata cereal colza, por ejemplo. Es decir, tenemos distintos elementos que son, a priori serían sencillos, pero como están por muchos lados, sí que la gestión o la gestión del mismo y la decisión por parte del agricultor de por dónde tirar es bastante compleja. Pero eso, bueno, viene todo un poco impuesto por lo que nos ha comentado antes Edelmiro, por todo este diseño que se hizo de la PAC con una exigencia medioambiental muy alta. Moitas grazas, Jorge. E volvendo entón a Edelmiro, outro dos temas que mencionabas na túa presentación é que unha das principais novidades deste novo período é esta incorporación de novas liñas e fondos, non? Que mencionamos varias veces xa, para intervencións agroambientais. Tendo en conta o punto de vista, non, de Galicia en xeral, o conxunto de Galicia, como podemos valorar este enfoque verde reforzado, se queres, da nova PAC? Presenta máis oportunidades ou máis desafíos? Eu, se tuvera que resumir nunha frase rápida, diría oportunidades a medio e longo prazo, desafíos e custos para explotacións a curto prazo. Explico un pouco máis. A ver, de entrada, o listón mínimo para cobrar axudas directas, a condicionalidade, de que requisitos, as boas, as chamadas PK, requisitos legais de xestión, que teñen que cumprir todas as explotacións para cobrar axudas directas, ese listón sube, porque se incorpora como requisitos o que antes era, en principio, un incentivo, que condicións para cobrar o pago verde. Por tanto, isto vai facer que eses, ainda que é certo que eso cumplían prácticamente todas as explotacións, porque o pago verde era prácticamente para todas. Eso vai facer que suba o listón, e a gran incógnita é en que medida o listón se pode aínda subir máis como consecuencia do previsto na estrategia da Granxa á Mesa. É dicir, aí houve un debate no último ano, desde a presentación da estrategia da Granxa á Mesa, e por simplificar, a Comisión Europea pretendía que o que figuraba na Granxa á Mesa pasaran a ser elementos que obrigatoriamente se tiñan que incorporar na aplicación da nova PAC, e os representantes dos Estados membros, e con diversidade de opinións entre eles, decían algo que a mí me parece que é razonable, e é só se pode obrigar a aplicar aquilo que está nun texto legal, e a estrategia da Granxa á Mesa non é un texto legal. Entón, dependendo diso, pode haber aspectos en que o listón suba de forma aínda máis. Iso, evidentemente, pode supoñer, digamos, novas condicionantes para as explotacións que en algún caso son, e en varios casos son beneficios a medio e longo prazo, pero a curto prazo poden plantear problemas. De todos modos, este é un aspecto no que o demo está nos detalles, e os detalles tamén se van a decidir en parte a nivel español. Por exemplo, a forma en que o Ministerio de Agricultura pretende aplicar dentro da condicionalidade unha nova BECAN referida á xestión de nutrientes, por entendernos, os residuos gandeiros, é algo que a forma que suporía un custo para as explotacións galegas innecesario. Por resumir, estarían pagando as explotacións de vacún un pecado que teñen principalmente as explotacións de porcino do nordeste de España. Entón, por tanto, desafíos a curto prazo está claro, porque poden implicar beneficios a medio e longo prazo. E despois, en canto a que incentivos para cumprir esos novos requisitos, van a estar, por un lado, os ecoesquemas, e por outro lado, comentaba antes que dentro do segundo pilar en Galicia vai haber novas axudas agroambientais que non había neste período. No sentido, si van supoñer oportunidades para as explotacións que antes non tiñan acceso a ese tipo de axudas agroambientais. En concreto, falo de memoria, vai haber unha nova axuda agroambiental para pequenas explotacións de horta que comercialicen directamente a súa produción en circuitos curtos. Vai haber novas agroambientais para viñedo en pendente e froiteiras, desde oliveiras, mazairas e tamén o castiñeiro de fruto. E tamén vai haber novas agroambientais para o apoio a certas variedades tradicionais de cereais, en concreto de trigo, tamén para axudar a suministrar trigo autóctono a
nova ISP de pan galego e tamén a ISP de pan de cea. Entón, nese caso vai supoñer claramente novas oportunidades, pero insisto, globalmente a nova PAC subo o listón de requisitos ambientais, isto supón de entrada un custo e, na miña opinión, non hai unha traducción suficiente a nivel europeo en dotación de novos fondos para pagar esas novas exigencias en termos medioambientais. No contexto europeo, creo que Galicia, por as súas condicións, ten moito a gañar nunha evolución a medio e longo prazo cara a unha agricultura máis sostible do punto de vista medioambiental. Nós non imos ter que empezar a desfacernos de gran parte do gando, como si Holanda, por exemplo. Temos que gañar, pero a curto prazo sí que supón un desafío. Moitas grazas, Edelmiro. Javier, desde o vosso punto de vista, como afrontan os agricultores e gandeiros galegos este novo enfoque da PAC cara a obxectivos medioambientais? Como se preparan, non, as explotacións agrarias? Bueno, eu diría que con moitas incógnitas, é dicir, hai un elemento que é inevitable, que é os novos requisitos do greening, eso vai haber que cumplirlo, por tanto, tenemos que adaptarnos. Vamos a ver en que se traduce o relativo a xestión dos purines por parte do Ministerio, porque eso sí que é algo que nos está preocupando de maneira moi importante. E logo, respecto ás novas oportunidades, tamén é unha incógnita, é dicir, son medidas incentivadoras de novas usos, de novas estrategias medioambientais, son medidas incentivadoras. Na medida en que ese incentivo sea suficiente para cubrir os gastos que iso pode ocasionar, podrá ser atractivo para os agricultores e ganaderos. Na medida en que esos incentivos sean pouco atractivos, habrá menos xente, digamos, que queira apostar por eles. Eu sí creo que hai un dos ecoesquemas, por decirlo de unha maneira máis sencilla, un dos ecoesquemas que é o de pastoreo, é posible que teña certo éxito, sobre todo nas explotacións de vacuno de carne. Ahora ben, respecto aos restantes, hai moitas incógnitas, é dicir, eu diría que o primeiro que se debería ter en conta, dado que casi todos eles, unha das, digamos, unha das maiores é o da biodiversidade, distintos cultivos, etc., deberían terse en conta as distintas realidades regionales. Non é o mesmo ir por Castilla, calquera das Castillas que conocíamos nós, por lo menos, donde prácticamente é un monocultivo, que andar por comunidades do norte, donde a biodiversidade, afortunadamente, a día de hoxe, todavía é moi importante. É dicir, nós temos prados, temos cultivos, pero tamén temos moito arborado, de distintos tipos. Por tanto, eu creo que se deberían ter en conta este tipo de cuestións territoriales a hora de diseñar certas medidas que non se está facendo. Pero, bueno, como vos decía, hai moitas incógnitas, é un dos ecoesquemas creo que vai ser atractivo para a exportación do vacuno de carne, o resto non me atrevo a facer unha previsión. Moitas grazas, Javier. Ata agora falamos un pouco das medidas, non, que se inclúen, das novidades que están incluídas na nova PAC. Pero outro tema interesante é saber que botades vos en falta, non? Hai algunha oportunidade perdida? Entón, esta é unha pregunta que lanzo para os tres participantes. Podemos empezar con Javier. Javier xa dou algunha pincelada, non? Aí, cando falou, bueno, de ter en conta os distintos tipos de agricultura, pero hai algunha oportunidade así que destacarías, ademais, perdida, digamos, que poderíamos haber tido en conta? Bueno, eu, digamos que de algún sitio xa se anunciou Edelmiro na súa presentación. En esta PAC, certamente tiñamos certas esperanzas, é dicir, hai un margen moi grande nos Estados membros, xa houve no anterior período, no 14-20, pero hai moito margen por parte dos Estados membros e nós tiñamos certas esperanzas en que se abordara de verdad unha PAC para os profesionales, para os agricultores que realmente están en el territorio. Eu centraría en tres cuestións.
A primeira, a definición de agricultor activo, que pretendendo, que non me gusta decirlo dunha forma brusca, pero donde ese tipo de definición pretende sacar do sistema determinados perceptores da PAC que teñen pouco que ver ca agricultura ou ca ganadería, se fixo unha definición, ao final se chegou a unha definición que eu casi apostaría que vai a retirar moi pouca xente ou a nadie. O segundo, donde tiñamos moitas esperanzas, era nos techos e capping, porque en España hai unha serie de preceptores da PAC que teñen unhas cantidades moi importantes. E aquí, tamén nos dicía na súa persona, se foi, digamos que, o mínimo exigido. Había outras posibilidades de recuperación de fondos para unha redistribución máis xusta. E o terceiro elemento que tamén voto en falta é que dentro do pago redistributivo se apostou por un pago redistributivo onde van cambiar moi poucas cousas. É dicir, un pago redistributivo con superficie distinta dependendo do territorio, con cuantía distintas dependendo do tipo de rexión, etc. Eu centraría as expectativas que nos tiñamos e que non se levaron a cabo neses tres elementos. Moitas gracias, Javier. Jorge, desde o vosso punto de vista, algún aspecto que poderías destacar como oportunidade perdida ou algún elemento que che gustaría ter visto e non está nesta nova PAC? Sí, bueno, yo creo que se han ido comentando. El tema de el considerar agricultor genuino a aquellos que cobran menos de 5.000 euros es no apostar un poco por la agricultura profesional, y ahí entrarían muchos pequeños que digamos que apenas tienen una actividad agraria significativa. Y luego otro tema también que se ha apuntado es el tema de la simplificación real de la PAC en el sentido de un diseño de medidas más sencillas, sobre todo con respecto a los ecoesquemas. Al principio se plantearon 9, al final han quedado 7. Y bueno, y hay de acuerdo con directrices del Ministerio de Transición Ecológica, pues hay un incremento de compromisos medioambientales bastante complejo. Entonces se debería haber simplificado en la medida de lo posible, menos medidas y quizá menos elementos y requisitos. Moitas grazas, Jorge. Esta é unha pregunta xeral, así que, Edelmiro, non sei se ti tes algo máis que engadir. Sí, eu simplemente distinguiría o que comentaban tanto Javier como Jorge, son oportunidades perdidas por decisións a nivel español. É dicir, aquí non hai as culpas da Unión Europea. Nese sentido, estou de acordo con ele, se comentaba ao principio da miña presentación, xa no período anterior, pero no actual período máis, a normativa europea abría a posibilidade para realmente unha distribución das axudas directas ás explotacións máis xusta e máis enfocada ás persoas que dependen en maior medida da actividade agraria. E por razóns, digamos, de inercias internas, iso ao final non se levou a cabo. Non me vou repetir, porque xa eles comentaron, onde se ve neses aspectos, pero incluso, por exemplo, nos ecoesquemas. Ademais do diseño dos ecoesquemas, é importante a dotación que está prevista en canto ao pago por hectárea. E ese pago, o que está previsto para pagar en cada un dos ecoesquemas por hectárea, claramente obedece a un único criterio. E o único criterio é manter máis ou menos o reparto entre comunidades autónomas e entre grupos de explotacións que existían no actual greening. É a única explicación que hai. Entón, podemos dizer, as inercias internas dentro de España, é certo que a realidade agraria no Estado español é moi diversa e, por tanto, é difícil encaixar, pero, digamos, os defensores do statu quo, que teñen tamén nomes concretos e comunidades autónomas concretas, os máis defensores do statu quo acabaron, digamos, na miña modesta opinión, ganando sustancial da batalla. E do punto de vista do tipo de realidade agraria de Galicia e tamén da realidade agraria que a mí me gustaría que existira en Europa a medio e longo prazo, con apoios non só ligados á superficie, senón tamén que teñan en conta o emprego e as funcións ambientais e territoriais e que prioricen as pequenas, medianas explotacións frente ás grandes, é pouco, algo, vais avanzar, pero moi pouco
para os instrumentos que eran posibles. Despois, se miramos o diseño da política a nivel europeo, aí eu vería máis oportunidades perdidas, pero isto xa poñéndome moi ambicioso ou moi exquisito. Eu creo que, pero que afectan non algo que figura no plan estratégico da PAC, sino fora, e é que a Unión Europea vai ter que reconsiderar a medio prazo a opción das dúas últimas décadas por unha liberalización completa dos mercados e confiar todo a autorregulación entre os actores da cadea, entre produtores, industrias e tal. Pero veremos o que nesta PAC, nese aspecto que ten que ver coa regulación dos mercados, non hai novedades significativas. Pero o máis importante de oportunidades perdidas, eu coincido con Javier e con Jorge, que están as que se perderon a nivel español en cuanto a orientar mellor os apoios ao sector. Moitas grazas, Edelmiro. E xa para rematar a mesa redonda, porque despois imos comezar a responder algunhas das preguntas que xa nos están chegando por parte do público, pero para rematar esta mesa redonda falamos de que a PAC, non? Explicabas ti que se aplicará no período 2023-2027. Non? Entón, cales son, así a modo resumen e conclusión, cales son os próximos pasos para a aplicación das novas normas? Ben, como xa falei moito, esta sí que son sintético. Dous pasos fundamentais, ou quedan dous procesos fundamentais. Primeiro, a tramitación e a aprobación do Plan Estratégico da PAC de España. Está presentado o diseño que se elaborou e iso ten que agora ser negociado a partir das observacións que envíe a Comisión Europea. E está por ver en que medida esa negociación non vai levar en algún aspecto a modificacións de certo calado. E en paralelo hai un segundo proceso e é a aprobación a nivel español de toda a normativa de aplicación para que a maquinaria este a punto para que un de xaneiro de 2023 comece a aplicarse. Os dous procesos van ir en paralelo porque a normativa que se vai elaborando a nivel estatal terá que ter en conta que se vai negociando sobre o plan estratégico da PAC. Coa información que teño, o paso inmediato é que a finais deste mes de marzo vai recibir o Ministerio de Agricultura o primeiro, podíamos decir, avaliación da Comisión Europea sobre o plan estratégico da PAC enviado. Entón, saberemos aí si, digamos, a Comisión require modificacións de maior ou menor calado. Entón, quedarían eses dous procesos que poden parecer moi técnicos, pero volvo a algo que creo que comentei antes. En moitos dos elementos da nova PAC, o demo vai estar nos detalles. Vai estar en os ecoesquemas. Como se vai definir a carga gandeira no ecoesquema de pastoreo. E todo eso, boa parte deses detalles que poden parecer técnicos, están ainda pendentes de cocinar ou de acabar de cocer. Moitas grazas, Edelmiro. Pois agora, se vos parece, pasamos ás preguntas do público. Estamos recibindo bastantes, imos ben de tempo, non sei se nos dará tempo a cubrilas todas. De todas formas, intentaremos cubrir as máximas posibles, non? Entón, a primeira pregunta que temos é unha pregunta de Joan e vai dirixida a Jorge. Vista a actual distribución dos fondos, a axuda básica á renda para a sostenibilidade máis os ecoesquemas, ou ecorrexímenes, que nos dicía antes Edelmiro. E tendo en conta que as novas axudas agroambientais poden ser moi semellantes en importe ás actuais, crees realmente que esta nova PAC vai supor para os gandeiros que manexan gando en extensivo, vacún, ovino e cabrún, un apoio maior do que está a ter na actualidade? Era para Jorge esta pregunta. Sí, yo entiendo que a nivel, digamos, de medidas agroambientales, el diseño que se ha hecho por parte de la Xunta sí que, bueno, es la principal medida la de pastos, entonces, digamos, pastos en extensivo. Entonces, yo entiendo que a nivel de agroambientales sí que está cubierto. A nivel de... la duda quizá está en cómo el éxito que van a tener los ecoesquemas, sobre todo el ecoesquema de pastoreo extensivo. En principio, el nivel de apoyo debería ser igual o incluso superior, pero bueno, va a depender mucho de los ecoesquemas, del éxito de los ecoesquemas, porque es una nueva ecoesquemas, ecorregímenes, perdón.
son nuevas prácticas que se están planteando y bueno, pues que desconocemos al final cómo van a quedar. Moitas grazas, Jorge. A seguinte é para Edelmiro, envíanola Álvaro Filgueira, e di, os gandeiros queixanse de que para cobrar a axuda da PAC teñen que deixar un 5% das terras en barbeito, nun momento de escasez de forraxe para alimentar as vacas. A nova PAC corrixirá esta contradicción? De entrada, no. Vamos a ver. Eso forma parte dos requisitos para cobrar actualmente o pago verde e no novo período incorpórase como un requisito obrigatorio dentro da condicionalidade. Eso sí, non do 5%, senón o 4%, e que pode baixar o 3% se esa explotación se acolle a algún ecoesquema que implique a cambio de deixar máis superficies que eran a superficie de interese ecolóxico. Entón, eso vaise manter. O que se hai é un avance, polo menos en principio no deseño dos ecorreximes no caso español, e é que dentro desas superficies non productivas polas que se van poder cobrar en concreto dous ecorreximes, o de sega, o de prados de sega, e o referido a terras de cultivo, que se chama espacio de biodiversidade, van computar tamén os elementos da paisaxe, os elementos estruturais, muros, sedes, pequenos espazos de arbóreos entre as fincas, os elementos da paisaxe que xa temos e que sería absurdo no caso galego exixir deixar unha superficie adicional sin cultivar para cobrar o ecorrexime. Entón, eu creo que eso pode permitir suavizar, pero en principio vai se manter dentro da condicionalidade a obriga a dedicar 4-3% das terras de cultivo a elementos non productivos. Outra cousa é, porque eso conéctase na pregunta coa situación actual, outra cousa é a aplicación neste ano. Neste aspecto, a información que eu teño é que houve un bon número de Estados membros que no Consello de Ministros de Agricultura que houve a principios desta semana, entre eles o español, que pediron que este ano deixara de aplicarse esa obriga de deixar o 5% sin cultivar, e, en principio, o que eu lín onte pola noite é que a disposición que hai posibilidades de que eso se aprobe, que non se aplique este ano precisamente para, nun contexto extraordinario como actual, permitir incrementar a oferta de cereais, oleaxinosas e de outras produccións. E outra pregunta que, bueno, xa dabas algunhas claves agora nesta resposta, pero outra pregunta que nos chega é en relación, efectivamente, á situación actual de crise, non? Que en realidade pois, xa levamos arrastrando uns anos e está a poñer gran presión nos agricultores e gandeiros, poñendo en cuestión temas que dábamos por sentado como a seguridade alimentaria. Que medidas adicionais, non? Se contemplan na nova PAC para facer fronte a este tipo de situacións? Para Edelmiro tamén. Ben, a ver, neste momento estamos nunha situación especialmente, eu creo, preocupante. Pero realmente, se miramos con certa perspectiva cara atrás, o proceso de liberalización cada vez maior dos mercados levou que nos últimos 15, 20 anos o que teñamos unha volatilidade cada vez maior dos precios percibidos polos produtores e dos custos dos insumos. En función de como vayan os mercados internacionais, van oscilando. Que elementos hai para combater iso na nova PAC, para facer frente a iso? Pois as medidas que están previstas son sobre todo ligadas á reserva de crise e medidas extraordinarias de intervención en determinadas situacións. Eu creo que é munición de pouco calibre para problemas como os actuais, o que está previsto aí. Pero ten máis que ver digamos, coa necesidade, na miña modesta opinión, de recuperar unha maior capacidade de regulación pública dos mercados. Non digo volver á bella PAC, a PAC dos anos 60 ou 70, pero sí permitir que ante mercados internacionais cada vez máis volátiles poder dar maior estabilidade aos produtores. Imos ver nas próximas semanas, seguramente se vai activar a reserva de crise a nivel europeo, se vai permitir certas axudas extraordinarias, vanse desencadear algunhas medidas de intervención nos mercados, pero eu creo que un problema que hai, e concluo a referencia a isto, é que o problema que
os instrumentos que conserva a PAC para intervir no mercado están pensados para intervir do lado da demanda. Para tirar excedentes, sí. E neste momento, o problema que temos é principalmente de oferta de certos insumos e a que precios. Entón, eu creo que os instrumentos que até agora están previstos na PAC son insuficientes para facer frente a ese tipo de situación. Moitas gracias, Edelmiro. Temos outra máis para ti. Estás recibindo moitas, a verdade. Din aquí que hai algunha posibilidade de mellorar a futura PAC en tres cuestións fundamentais. Unha no relativo ao enfoque da mesma de cara á realidade produtiva galega, outra no relativo á incorporación efectiva de xoves de mozos e mozas á agricultura en canto a asesoramento público e acompañamento máis alá dos primeiros 5 anos, e a última en canto á posibilidade de que a PAC teña un enfoque de xénero real. Ou ben teremos que esperar ao seguinte período? A ver, comezo polo final. En canto ao apoio á incorporación, un maior apoio á incorporación de xóvenes para facilitar o relevo xeracional. Eu creo que na nova PAC si hai un reforzo desas medidas a través do segundo pilar, na medida sobre todo en que a parte da axuda económica se faga efectivo o acompañamento a través da tutorización, etc. Que pasa? Eu creo que para realmente activar ou impulsar a incorporación de xóvenes quedan moitos outros aspectos que só unha parte deles dependen da PAC. Facilitar o acceso á terra, facilitar o acceso ao financiamento, mellorar as condicións de vida no medio rural, etc. A dotación adecuada de servicios de saúde, de educación e da atención á poboación dependente no medio rural, para min, forma parte das políticas de apoio á incorporación de xóvenes á agricultura. E iso vai moito máis alá da PAC e, digamos, e vai moito máis alá das, habitualmente se chaman políticas de desenvolvemento rural. Teñen que ver co conxunto de políticas dos distintos gobernos de cara ao medio rural. E eu aí son menos, son máis escéptico, non? E eu aplicaría algo parecido ao do enfoque de xénero. Na nova PAC, no terreno dos discursos, hai un reforzamento do enfoque de xénero, hai avances concretos nesa dirección. Por exemplo, en parte das axudas directas do primeiro pilar vais incorporar un complemento, un pago adicional no caso de titular muller. Isto vai pasar no pagamento redistributivo, tamén na axuda do primeiro pilar a xóvenes hai un 10%, creo lembrar, adicional no caso de mulleres. Entón, hai pequenas teclas, pero eu creo que a incorporación do enfoque de xénero ainda é máis aplicable o que eu decía antes, depende de moito máis de outro tipo de políticas cara ao medio rural. E en canto a adaptación á realidade productiva de Galicia, para non enrollarme, eu creo que a PAC, tal como está diseñada a nivel europeo, deixar tanta marxe de maniobra, teria permitido, non un cambio radical, pero sí unha adaptación moito maior. É dicir, se a definición de agricultor activo se establecera, pois só son activos aqueles que dependen un mínimo de ingresos agrarios, eso adaptaría mellor a PAC ao agrogalego. Se o pagamento redistributivo se aplicara onde permitía a normativa europea e non, porque o pagamento redistributivo non entramos nos detalles, pero o que se aprobou foi que se vai redistribuir axudas das grandes caras pequenas e medianas, sobre todo as medianas, pero dentro de cada unha das chamadas rexións PAC, que a súa vez se corresponden en boa medida con territorios. Entón, se fuera aplicado un pagamento redistributivo a nivel español, redistribuindo das grandes que as pequenas e medianas, dado o noso tipo de estructura agraria, terías adaptado millor. E o mesmo é a limitación das axudas a grandes explotacións. Entón, eu creo que hai claramente unha oportunidade perdida nese aspecto, ainda que, se queremos ver o vaso medio cheo, hai algúns aspectos concretos en que si hai pequenos avances. Moitas grazas, Edelmiro. Jorge, para ti desta vez de Carlos. Cal é o rol do asesor rural na nova PAC? Asesor rural
O sea, asesor rural puede ser como el asesor de la entidad de aconsellamiento que se mantiene como está ahora en las medidas agroambientales. No obstante, en caso, por ejemplo, de acreditar una formación adecuada, pues no sería necesario, pero digamos el requisito de tener un asesoramiento está. Y luego asesor, de cara a la nueva PAC también está el asesor de fertilización, que viene impuesto por el futuro Real Decreto de Fertilización Sostenible, que es un Real Decreto importante porque va a afectar a la PAC en el sentido de que va a haber una nueva BECAN, un elemento de condicionalidad, en concreto la BECAN 10, que vincula la condicionalidad reforzada a este Real Decreto de Fertilización Sostenible. Y ahí hay una figura que es el asesor, y en determinados casos, cuando en explotaciones grandes principalmente, que requieran un plan de abonado, por ejemplo, creo que en cereales será a partir de 30 hectáreas, pues sí que tiene que tener la figura de un asesor por Real Decreto de Fertilización Sostenible. Entonces, digamos que lo del asesor está, por un lado, el que mantenemos ahora, el asesor que va a hacer asesoramiento, valga la redundancia, en las medidas agroambientales, y luego la figura del asesor de fertilización que viene planteada en el Real Decreto de Fertilización, en principio, para las explotaciones grandes que requieran un plan de abonado. Moitas gracias, Jorge. Outra pregunta que está dirixida tanto para ti como para Edelmiro, non? De David, a escaseza de superficie agraria útil agrícola vai nos perxudicar a Galicia na nova PAC? Contempla medidas a Xunta para empezar a corrixir esta situación? Moitas grazas. Eu podo responder a primeira e que responda Jorge a segunda, que eu non represento. Vale, facemos así entón. A Xunta. Que a escasez nos vai perxudicar é evidente, é dizer, a PAC, sin darvos aquí a paliza con cuestións históricas, as axudas directas que estableceron na década dos 90 eran axudas por hectare ou por cabeza de gando ligadas á produción. No momento en que se vai desvinculando da produción a partir do pago único, e nos actuais pagos directos, son case todos pagos por hectárea, pagos por superficie. E entón, se tú tes poucas hectáreas elexibles, que é o caso de Galicia, só aproveitas para cultivos e pastos a quinta parte do territorio, cando en España superas o 45%, a Unión Europea anda por 40 algo por cento, é evidente que te perxudica non só no acceso ás axudas directas, tamén na produción, por exemplo, de alimentos para o gando e reducir a dependencia das importacións. O máis chamativo, unha cousa adicional a apuntar, é que dentro desa pouca superficie agraria que ten Galicia, é chamativo que aquela que conta con dereitos de axuda até agora é unha porcentaxe moi baixa no contexto español. Isto, digamos, obedece a como se foron configurando históricamente eses dereitos. Por tanto, o de ampliar e recuperar terras abandonadas para cultivos e pastos, particularmente, parece unha medida fundamental, e o de lograr que esas terras cultivadas e de pastos conten todas ou inmensa maioría con dereitos de axuda, tamén me parece fundamental para que podan competir en condicións de igualdade das explotacións galegas por outros territorios. Jorge, non sei se queres engadir algo con respecto á segunda parte da pregunta relativo a posibles medidas da Xunta. Sí, con respecto a la primera, sí, subrayar lo que comenta Edelmiro y que podría ser incluso peor si no estuviera la limitación de los derechos de pago básico, porque, bueno, al fin y al cabo, los derechos limitan la superficie. En el caso de esa escasez de superficie, pues tenemos el que no va a haber una nueva asignación, que se van a mantener los derechos tal y como están ahora, pero bueno, van a variar las regiones y los importes. Y luego, con respecto a las propuestas o las medidas que tiene la Xunta, bueno, pues el año pasado se publicó una ley de recuperación de tierras agrarias y en el sentido de crear aldeas modelo, polígonos agroforestales, una serie de medidas para poner en valor las superficies agrarias en Galicia. Entonces, ligando esto con la PAC, sí que se ha previsto por parte a propuesta de la Xunta, sí que se ha previsto en el acceso a la Reserva Nacional de los derechos de pago básico o de ayuda básica a la renta, un acceso, digamos, preferente a
a los agricultores que tengan superficie en estas zonas que estén, por así decirlo, catalogadas como zonas con un acceso prioritario, zonas para recuperar tierra agraria. Moitas grazas, Jorge. E xa para rematar, porque xa case non nos queda tempo, cheganos unha para Javier tamén, de Ángela Miguens. Xa cubrimos un pouco durante a mesa redonda, pero, bueno, por se acaso queres engadir algún aspecto máis, Ángela pregunta: consideran asumibles os compromisos medioambientais que exixe a nova PAC para as explotacións agrarias? Teñen capacidade os agricultores e gandeiros para afrontar estes novos compromisos? Non sei, Javier, se queres engadir algo máis do que xa comentamos anteriormente. A ver, dentro dos compromisos medioambientais hai algúns que todavía non conocemos o detalle e algún estábase nombrando vai apenas uns minutos, que é, por exemplo, un real decreto que vamos ter en marcha enseguida, que é o de fertilización sostible dos solos. Capacidade sempre temos. É dicir, o problema é competir nos mesmos mercados con exixencias medioambientales distintas. É dicir, capacidade de mellorar medioambientalmente sempre temos. E, además, nós somos partidarios de que temos que dar pasos en ese sentido. Ahora ben, hai determinadas medidas medioambientales competindo en mercados internacionales que fan que nos sea moi difícil competir. Por qué? Porque a nivel europeo, en xeral, temos que cumprir unhas exigencias non só medioambientais, sanidade animal, benestar animal, fitosanitarios, etcétera, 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 para que esos produtos acaban competindo nos mesmos mercados de outros países con outras exigencias non só medioambientales, sino incluso sociales, se moi así, non? Salarios, etcétera. Por tanto, capacidade de cumpridas, claro que temos. Cal vai ser o costo? Ese é o gran problema. Pois creo que o podemos deixar aquí. Moitas grazas aos tres, tanto a Edelmiro como a Jorge como a Javier, polo voso tempo e polas vosas contribucións. Moitas grazas tamén a todos os que nos seguiron hoxe polo interese neste webinar. Está sendo gravado e despois colgarase tanto no YouTube do proxecto como na súa páxina web. Así que poderedes velo de novo, ou os que non puderon seguilo poderán velo unha vez estea colgado, que será nos próximos días. Pouco máis que dicir pola nosa parte, moitas grazas. Recordámosvos que o proxecto ten unha páxina web que xa mencionou Alfonso, que é a de www.fancapproject.eu, e aí podedes consultar máis informacións, os artigos e vídeos que estamos creando como parte deste proxecto. Tamén nas redes sociais podedes seguirnos para ir ver como vai evolucionando as próximas actividades que temos previstas. Moitas grazas de novo a todos polo voso tempo e ata a próxima. Moi ben, moi bo día a todo o mundo. Moi bo día a todos. Gracias, buen día.